a darlle pasos a Sabela, que é a que me envides hoxe aquí. A ver, vamos a ver. Un momentiño. Hola, xa estou, non? Está, espera un momento que creo que saio eu un pouco no medio aí. Sí, Así. Agora vale, eu eu creo creo que teño. que dende onde estou non podo ver o chat en directo, pero bueno, se Mm. despois, eso, se hai algo interesante, se ti mo vas chivando, pois xa está. Sí, nada, nos aí a idea que temos é que ir lendo, bueno, as preguntas que vaya deixando a xente, non sei se hai demasiadas, faremos un pouco unha selección e ir lendo un pouco o que di a xente. Xa te digo que aquí o chat está moi activo, eh? Está moi Guai. moi activo. De, fe, de feito, a O xente sea, xa que me me estou estaba perdendo presionando. estou me perdendo a peor parte, basicamente. Sí, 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 sí. Sí, a ver que me... Un Bueno, podo momentinho, ir vou... vendo, Ah, pero teño que entrar e saír, pero bueno, vou poñendo aí. Bueno, saber. vale. Eu creo que agora coa cámara mellor, non? Eu creo que agora se nos ve un pouco Sí, mellor. se Sí, un cadra, pouco sí. mellor. É que Sí. eu estou nunha habitación e teño aí a cama con roupa, entón non quería que se vise moito. Eh, Tiñala que nada, te de pois... anxo. Sí, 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 o que pasa é que é unha litera e aproveita a parte de arriba para poñer cousas e nada. Vale, din aquí o vexo a Sabela en Full HD. Perfecto. Moi guai, pois Así perfecto. mellor. Pois nada, nada, que tal todo? Pois moi ben, encantada de estar aquí, a verdade, nesta iniciativa que tedes, que me parece moi guai, xa estuve vendo algún vídeo máis de outras entrevistas moi interesantes e nada, encantada de estar aquí. A ver que é a miña primeira vez en Twitch, por certo, pero bueno. Iso che iba a decir, non? Eso che iba a preguntar, é a primeira vez en Twitch. Sí, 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 a primeira, por eso non sei moi ben como vai isto. Bueno, é un pouco parecido a... Nós antes empezamos facendo as conversas en YouTube, logo xa as pasamos por aquí, porque ten moitísimas máis, bueno, así, pijadas pequeniñas que podes facer, e aparte, xa se está construindo unha comunidade de Twitch en galego dende hai un ano, máis ou menos, que cada vez vai medrando máis, aí, o de feito se lía unhas contas, eu creo que, non sei se en 8 ou 9 meses, se quintuplicaron as contas que emiten en galego e que, bueno, emiten pues, Ah, pois que ben. videoxogos, sí, moi ben, videoxogos, conversas este tipo, debuxos, xente que está debuxando en directo Que guai. e a verdade moi guai. De feito, aí teño unha páxina aí que é Twitch en galego, onde podes ver todo o que, bueno, Sí, as contas que hoxe hai. pasaronme a captura de algo diso, sí. Non sei, como que poñía que, bueno, que hoxe había diferentes cousas por Twitch e tal, Sí, e dixen, pois ser algo diso, claro. Ahora me entero. sí, teste que animar a montar unha canle. Eso sí, o día que a montes, logo para desconectar deste complicado, eh? Teño que, non me dan as horas do día para facer todo. Sí, sí, sí. Bueno, pois nada, vamos conversar un pouquiño, nada, a xente que vaya deixando as súas preguntas e intentarei ler todo Vale. e nada, primeiramente nós habitualmente preguntamos que se presente un pouco a persoa coa que falamos, neste caso eu creo que xa sobra a presentación porque creo que todo o mundo te coñece. Entón, a primeira pregunta que te quería facer é que nos contes un pouco, bueno, cando comezou o teu interese pola música. Bueno, pois a verdade é que é un pouco, o sea, eu sei que teño memoria, me recordo ligada á música, entonces é unha pregunta un pouco sen resposta para min, ou a resposta sería dende sempre, porque a realidade é que ademais na miña familia sempre hubo músicos, etcétera, entón é como que sempre estuve ligada a ela e sempre quixen estar ligada a ela, sabes? Non era un rollo desto de elixo seguir coa música ou elixo seguir co outro, non, sempre iba a seguir coa música. O sea, sempre foi parte, digamos, sempre estivo presente na túa vida, non foi unha decisión dun día para outro. Sí, non, que va, para nada. O que pasa é que tamén é certo que na miña vida estuve ligada á música de formas diferentes, non? Ao final, o estudar tamén a parte de terapia ocupacional e musicoterapia, pois, houve unha etapa na miña vida que me centrei máis nese aspecto da música
e agora estou máis centrada, pois eso, no lado máis artístico ou estilístico, non? Visto así. Sí. Pero, o sea, foi mudando, se cadra a forma de relacionarme con ela, ou medrando, máis ben, porque isto é acumulativo ao final, pero sempre estuvo presente, sí, a verdade é que sí. Que ademais eu xa lera hai uns meses que ti, antes digamos de dedicarte o que máis profesionalmente á música e centrarte niso, non? Ti estudaras para terapeuta ocupacional, non? Pode ser? Sí, fixen terapia ocupacional e despois musicoterapia. Entón eu, ata que entrei en OT traballaba en saúde mental, o sea, con persoas con problemas en saúde mental e rapaces con diversidade funcional na área intelectual, de cara ao ámbito sociolaboral máis, sabes? Sí. E aí estaba currando, de verdad, moi feliz. Tamén me facía moi feliz ese curro. No, eso, de feito, iba a preguntar, pois, se chegaras a exercer, nós precisamente, aquí temos falado a semana pasada e xa hai un par de meses con xente profesional dedicada a saúde mental, é un tema que aparte que sí que nos interesa darlle visibilidade. Eu aparte xa, a nivel personal eu estudiei integración social e agora estou con traballo social, estiven de prácticas nun centro de parálise cerebral e, é un tema que interesa, non? E aparte, eu non sei como ves ti, si pensas que se visibiliza un pouco o que é ese sector, non? Sí, a ver, eu sí que sí é certo que co tema da saúde mental agora se cadra un pouco máis de movimento, non? Supoño que tamén polo cambio xeracional, pero sí que en redes tamén pode chegar a máis xente, non? Todas esas problemáticas ou posibles solucións, porque moitas veces identificar o problema está moi ben, pero claro, despois hai que facer algo con ese problema. O que pasa que queda moitísimo camiño, xa estamos a anos luz de algo mínimamente ideal, porque, claro, ao final, o non estar moi cuberto na sanidade pública, queiras que non ese o reflexo, sabes, do que se pode ou non se pode traballar. Entón, quédanos moito, pero certo é que xa estivemos peor do que estamos. Sí, a verdad que un tema no que se está avanzando e nos falábamoslo tamén nestes outros directos que as consecuencias deste tempo todo que levamos, non, de pandemia, que non é só igual no máis externo, non, en poder coller o virus, dar positivo, sino tamén as consecuencias psicolóxicas que produzo e que está a producir todo isto neste último ano. Eu creo que é un tema aí no que a saúde mental colle moita forza. Sí, eu penso que, que isto vai ter como a resaca psicoemocional aínda de todo isto, sabes? Porque ao final os procesos psicolóxicos non adoitan a ocurrir no momento exacto, non? É como que sempre se vai aí como forxando por dentro todo o que está pasando. Eu penso que vai quedar resaca psicoemocional de todo isto. E, a nivel social, creo que se está palpando, eu penso que entre os círculos de amizades, incluso, etcétera, xa se ve como, que non estamos todos pois no noso mellor momento, a verdade, pero bueno. Sí, pero a ver se agora se ve un pouco esa... parece que se ve xa o túnel, non? O final do túnel e a ver se vamos saindo un pouco a isto. Volvendo un pouco ao tema da música, que ti comentabas que, levas toda a túa vida vinculada á música, eu tamén lembro que ti facías parte da organización dun festival, non? Contanos un pouco, sobre ese tema. Sí, o Festival de Toruxo, que, este ano obviamente non se vai facer, seguramente se retomará para o ano, eso espero. Pero sí, ese festi faise en Bravos, que é a aldea onde ten meus pais, onde eu criei, onde agora vive miña nai, basicamente. E comezou un pouco, entre meu irmán e máis eu, porque certo é que Bravos era unha aldea, pero que tiña moita vitalidade a nivel de
de actividades, festas, eventos. Claro, ao final, pois, as novas xeracións estábanse indo, pois claro, quedaban ali, cada vez eran máis maiores e cada vez, pois, Claro. querían organizar menos, obviamente. E víamos que tamén como que non había moita diversidade, como que se estaba quedando un pouco anclado as cousas músicas de sempre, non? Entón, bueno, eu xa estaba ligada á música, meu irmão tamén traballa no mundo audiovisual, entón, bueno, pois por aí comezamos a organizar este festival e se non me equivoco, eu creo que xa vai pola 7ª edición ou algo así, se non me equivoco. O sea, que moi guai. Despois do primeiro ano montamos a asociación cultural para poder durante todo o ano ir nutrindo e que non se quedase só nun evento dunha vez ao ano, porque a nós que nos interesaba realmente era que a xente fose a Bravos e que se fixesen actividades culturais diversas ali, que non morrese, ao fin e ao cabo, non? O rural, eso que tanto demandamos, Claro. pois decidimos facer algo, porque estaba claro que, o sea, pedir está moi guai, que o fagan, e obviamente os que teñen que facer son os que están aí colocados arriba, pero bueno, nós somos bastante proactivos nese sentido, entón, bueno, pois se podemos facer nós e aportar algo, pois así é. E agora, bueno, eso está como asociación, eu agora salíme da organización porque demasiado Claro, pero a verdade é que está moi guai porque bueno, foi medrando, o sea, é unha esencia, o sea, é un festival de esencia pequeniño, pero bueno, foi medrando pouco a pouco, penso que guai. O sea, pouquiño a pouco, non queremos tampouco que sexa queremos guardar a esencia deso de que sexa familiar, non? Sí. Bueno, e os grupos cos que fostes levando o festival ao longo dos anos levaba desde todo ou estaba centrado, pois en música da terra ou un pouquiño de todo, ou era variado? Sí, a ver, estaba centrado, o principio de feito chamábase Festival Folk, porque ao principio estaba moi centrado no folk. A realidade é que a partir do terceiro ano así, dámonos conta que eso, o sea, que había que facer o festi máis diverso, pero sí que é certo que a maior parte dos grupos, se non todos, non sei se tal, pero todos son de Galicia. O sea, nós queríamos mobilizar os grupos que hai en Galicia son moitísimos, o sea, son moitos os que hai, moi diversos a nivel estilístico. Entón, bueno, pois fomos metendo diferentes estilos cada ano, pois para facer un pouquiño máis diverso. E penso que foi unha boa decisión que quedarnos solo no apartado folk. Sí, aparte, deso xa falaremos logo, pero temos unha variedade de música en galego enorme e sí que aí se está pelexando para sair un pouco da etiqueta, non, de música galega igual a folk. A tradi, sí. Sí. E continuando con todo o tema este da música, ti, cando dixeches eu quero dedicarme a isto? Foi antes de OT, despois OT, ou cando foi esa decisión que ti dixeches? Pois quero dedicarme a isto. A ver, a realidade é que claro, entendo dedicarme a isto como estou agora, non? Centrada 100% nun proxecto artístico. A verdade é que nunca atopaba momento, tampouco era unha meta super prioritaria, porque che dixen antes, porque eu era moi feliz co meu traballo, eu xa tiña tamén un proxecto musical, o que pasa que non a este nivel, entonces me refiero, eu vivía da música, eu dedicaba a música en corpo e alma, pero obviamente a xente non o sabía. Agora o cambia, pois é que é todo o día dedicado a isto, exclusivamente. Isto foi, o sea, en realidade, iso foi o sair de OT, basicamente. Porque, eso, de feito, o sea, nin antes de presentarme ao hotel me plantexaba iso. A realidade foi que ao sair dixen, bueno, pues vou apostar 100% por isto e intentar sacar adiante e ver como me atopo. A verdade é que tamén son tremendamente feliz con isto.
Claro, que comentabas ti agora da Operación Triunfo, vamos a meternos un pouquiño aí, que eu teño lido que, igual me equivoco, pero non foi unha decisión meditada no tempo no que ti dixeras vou ir ao TEN, non? No, Como no. foi? No, de feito, o sea, os que me coñecen de sempre saberán que eu sempre dixen que a tele nunca jamás. E mira onde acabei, o sea que non digades nunca por si acaso. Pero non foi para nada meditada porque foi ademais a raíz dunha amiga que tamén se chama Sabela, que ela ia ir ao casting e díxome que a acompañase e díxome tes que preparar algo porque senón vas a esperar sola toda a cola. Eu, bueno, ok, pois prepárame algo. Que pasou? Que pasei. Entón xa tuven que seguir preparando e vinme no casting final dicindo, cuidado que a ver que pasa aquí. Pois, o sea, por unha casualidade, ao final acabaches Sí. en todas as pantallas e aparte que, bueno, eu supoño que ti non eras consciente ata que saíches de todo o revuelo que había alrededor de ti. No, porque ademais a realidade é que o ano anterior sí que é certo que comecei a ver o programa pois a metade ou así, creo que como a todos, que ao principio foi como isto que pasou e despois enganchámonos un pouco. Pero claro, eu estaba traballando, non estaba nesa, sabes, nesa onda de saber que pasaba, etcétera. Entonces, bueno, cando me metín no casting en realidade foi cando de repente empecé a ver todas as cousas. Pero ali dentro, ao final, bueno, a primeira semana eres consciente de que hai cámaras, de que, que me está vendo a xente, tal, pero despois, eso a nivel psicolóxico é imposible de soster. Entonces, pues tú pasas a vivir nesa casa e as cámaras, sabes que detrás das cámaras hai personas do equipo, entonces interactúas con elas como Claro. se falases ca xente do equipo. Entonces non eres para nada consciente do que pasa. O único atisbo de realidade que tiñamos eran as galas, porque ali había público, entonces, bueno, podías ver un pouco a reacción da xente, etcétera, non? Pero que non tiñamos ningún contacto co exterior, entonces era Claro. por nada, Claro. vivir ali aisladas. Claro. Joder, pois armaches unha boa, porque eu ademais lembrome que, claro, moita xente como a min, a verdade é que non éramos seguidores de OT, o sea, así que ao principio do programa, anos atrás, pois seguías un pouco, pero aí eu polo menos estaba desconectado e moita xente máis e en poucos días, cando empezaches, bueno, saíches cantando en galego con esas cancións e tal, moitísima xente de aquí, de Galiza, pero tamén de fora, ou seja, non só de aquí, Sí. empezou a volcarse, a participar, eu lembro moitísima xente votando aí para que foses avanzando, que de feito xa din aquí, que entraches e rebote casi, e ao final chegaches a final, fuches finalista. Total, eu sempre digo que fun así de rebote, porque me iban nominando, salvábame, non sei que, non sei canto, ao final, véxome na final e digo, increíble, pero aquí estou. Sí. Pero sí, a verdade é que eu cando saín, bueno, pasaron unhas semanas ata que eu empecé a ler cousas, etcétera, etcétera, pero claro, cando empecé a ler cousas, non entendía moi ben por que a xente falaba tanto. O sea, do feito de que eu cantase en galego, sabes? Porque, claro, eu non o facía por nada en concreto. O sea, eu facía pues, para seguir no concurso eu, pero porque era a música que eu cantaba, que eu escoitaba e coa que podía defenderme mellor, non por outra cosa. Entón, claro, ao principio non entendí moi ben porque tanto revuelo si facía o que fixen sempre, cando non me conocía ninguén tamén. Pero bueno, claro, despois eres consciente de pues, tes moito alcance desde ese programa claro, polo menos aportas algo de diversidade ao asunto. Sí. Din aquí no chat os únicos cartos na miña vida que metín en concursos de televisión foi por ti. Sí. Por máis gracias. E din aquí tamén, eres a mellor. Eu deixei os cartos para que gañaras, pero para mí xa eres unha gañadora.
Ai, moitas Sí, grazas. que moitísima xente que se involucrou aí, aparte, co tema do galego, claro, por unha parte é certo, non? O que comentas ti, que, bueno, quero dicir, é algo normal, teríamos que chegar ao punto de non sorprendernos Sí, por facer algo normal, pero sí que é certo que, claro, coas características e o té cun programa a nivel estatal, cunha audiencia moi moza, e que unha rapaza nova visibilice o cantar en sí, galego, eu creo que é unha campaña normalizadora do noso idioma enorme, enorme, porque estás sí. chegando, e aparte que é un produto distintivo o que podían producir os demais, non? Porque xa estabas creando un contido, digamos, propio de aquí e tal. Total, eso, o sea, o que dice totalmente certo. Eu non era moi consciente desa última parte, de decir, ao final, claro, cada un ten que sacar a súa esencia para diferenciarse dos demais, porque todos cantamos, todos tal, pero algo temos que ter diferente, non? E a verdade é que eu estou hiper agradecida de ter toda a cultura que teño, porque me axuda a diferenciarme, axúdame a nutrirme artísticamente, non? E despois, claro, sair, pois digo, claro, jova, pois era algo diferente ao que había en xeral. Entonces entendes que poidese, como mínimo, chamar a atención, non? Hmm. Claro. E como foi, quero dicir, cando ti dixetes, bueno, as miñas cancións van ser en galego, como se percibiu iso dentro da, bueno, coa xente que te axudaba, o xurado, bueno, todo iso, como se percibiu a nivel interno? Moi ben, porque saberedes que o programa, o sea, a produtora é catalana, entón, bueno, eles entenden perfectamente a ter unha lingua propia e apoian toda esa diversidade cultural. A nivel de equipo, nunca tuve ningún problema por decir canto en galego. Ni moito Hmm. menos, Non, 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 non. Pero claro, se cadra tamén porque eles son sensibles a eso porque o viven tamén. Hmm. Claro, claro, de feito, igual me confundo, pero eu creo que tamén xa houbera algunha persoa que cantara en catalán, pode ser? En Ou non sei se catalán, non sei se cantara ou, bueno, ou salía de feito, falando tamén de feito en galego, houve unha chica que de feito, o que pasa é que non sei se foi en televisión española ese OT, porque me acordo que dicían, a primeira persoa que canta en galego no, porque eu vira unha rapaza nun OT, pero non me acordo que OT nin en que cadena, que se chamaba Eva, que cantou Lela. sí. Recordo que cantou ese tema, pero non recordo, o mellor non era en televisión española, non o sei. Din aquí Miki cantou en catalán por primeira vez. Din Si, aquí no Vicky chat. cantou en catalán, que eu penso que tamén se abre unha porta aí en OT. O abrir o idioma, porque despois cantouse en euskera nesta última edición. Creo que se abriu aí Mm. unha porta de dicir, pois isto é interesante, porque en realidade, se tú miras agora mesmo a industria musical, Mm. hai moitos proxectos de eso, Galicia, Cataluña, tirando de raíces, por así decirlo, ou de Sí. cultura, non sei como dicilo, pero sí, de raíces que están facendo proxectos moi interesantes, xirando nacional e internacionalmente, e creo que eso é intelixente, non? Facer un reflexo do que hai na industria, basicamente. Claro, de feito, bueno, estes días tamén nos temos moitísimos seguidores en Portugal, Brasil e tal, había Uh-huh. xente que nos comentaba, non? Eu coñezo música en galego, entendo prácticamente todo, xa quero decir, nós ademais temos aí ese mercado, Sí. non? De fala portuguesa que poderíamos achegar moitísimo máis a nosa música. Sí, de feito, eu, o sea, a nivel de carreira profesional, o mercado lusófono é algo que é unha meta, obviamente ahora mismo a moi largo plazo, porque teño moitas metas que cumplir antes, pero tamén é unha, bueno, tamén eso, é un campo guai a explorar e musicalmente Sí, teñen moito que aportarnos tamén. Creo que está guai crear esa fusión aí, ese nexo. sí. Bueno, e unha vez saíche xa de Operación Triunfo, empezache xa a producir
os teus traballos, contanos un pouco sobre todo para a xente que igual non coñece tanto, falanos un poquinho máis sobre o disco que produciches e sobre todo como cal foi o recibimento entre a sociedade e como valoras agora despois do paso do tempo o seu recibimento na xente. Sí, pois mira, a verdade é que o saír foi un pouco caótico todo. O sea, non saín e empecé a producir, ni moito menos, ni a compoñer. Porque ademais neses medios tiñamos a xira de OT, que foi unha xira moi grande e tiñamos que estar para iso tamén, obviamente. E despois que a nivel emocional tú vas, o sea, eso é unha montaña rusa constante, o sair de aí. Entonces, bueno, cando xa puiden aterrizar son menos temas cos que estaba segura, etcétera, eu pois traballei nunhas sesións de composición con Diogo Pizarra, que é un artista portugués que me propuxo a discográfica, que eu non coñecía, e a verdade é que conectamos moi guai. El é unha persona maravillosa e a nivel profesional é unha persona moi moi guai. Entón fomos a producir o disco a Portugal. E a verdade é que estivo moi ben. Moi ben. O proceso foi moi intenso, agora non o faría así, porque o proceso tuvémolo que condensar en moi poucas semanas. Agora estou facendo todo con moito máis tempo, parándome moito máis na búsqueda do son e facendo moitos máis temas para poder elixir, pero bueno, tuvo que ser unha experiencia máis, aprendes tamén deso, non? E bueno, a verdade é que foi un proceso de moitas dúbidas, porque ao final era o meu primeiro traballo, realmente, e cando sales aí, pois un pouco está a túa presión interna, pero tamén a túa presión, o sea, a presión externa, non? Que moitas veces incluso ti a potencias, porque igual non é tanta que existe, pero ti potencias esa presión externa, non? E bueno, costoume chegar a pechar, pero aí, bueno, a xente que me rodeaba, pois dixo, xa está, en plan, non lle podes seguir dando máis voltas, porque senón non acabamos nunca. Eso é algo que a mí no proceso creativo é o que máis me costa, o sea, parar, de decir, ai. E bueno, cando saí, bueno, eu unime, que foi un acerto brutal, a David Catá tamén para facer toda a imaxe do disco, todo o universo a nivel audiovisual, a nivel visual, perdón. E eso enriqueceu tamén o proxecto moitísimo. Entonces eu, cando saiu, estaba moi segura do que ia sacar, entón estaba relativamente tranquila. Era como que bueno, obviamente seguramente habría xente que lle gustase e xente que non. E non pasa nada, porque se eu estaba cómoda que estaba nese momento, entón pois estaba ben. Pero a realidade foi que co primeiro single, con Despedida, pois tivo moi moi boa acollida. De feito, despois, gracias a Despedida, ganei o Arritmar no 2019, que non me imaginaba todo iso, non? E todas as conexións que se podían facer a través dunha canción. E a verdade é que tivo moi boa acollida. O problema foi que, claro, despois chegou este tema e non podíamos facer xira nin nada. Entón, quedouse aí, pois claro, porque a realidade é que hoxe en día sacas un disco e xiras o disco. Porque é como moves, é como tamén as cancións siguen un pouco vivas, incluso collen outras dinámicas, porque pois nos directos mudamos máis, non? Os sons, as melodías, etc. É como que son máis espontáneas, están máis vivas. Nun disco, ao final, pois bueno, vale escoitar sempre igual. Entonces, eso foi o que nos fastidiou un pouco, pero en realidade a acollida foi moi boa. Eso, o sea, eu estou contenta. E, bueno, ti comentabas o tema de, claro, logo chegou a pandemia e mandou parar. E como viviches, claro, este último ano sin concertos? Bueno, quer decir, non sei como vos afectou a nivel de traballo, supoño que moitísimo, claro. Sí, fatal. Eu, bueno, ahora xa estou como un pouco recuperada a nivel psicolóxico, pero mal, a verdade é que sí, porque bueno, a nivel industria un desastre, porque o sea, as pérdidas son enormes, solo hai que ver os números
E, ademais, que eu penso que se vai tardar en recuperar o nivel no que estábamos. E a nivel personal e profesional, pois un pouco igual. A verdade é que me fastidiou porque xusto íamos a ir coa xira, estábamos preparando, entón, bueno, pois abril seguramente sería cando saíse. E bueno, fastidiamos un pouco todo. Pasei por varias etapas, ao final, pois, frustración, pois agora bueno, pues como todos, tamén che digo, o sea, me refiero, non somos especiales, creo que todos pasamos por 20 etapas diferentes, pero chegou un punto que dixen, pois vou a facer o seguinte, porque, sobre todo, a nivel artístico, estilístico, xa faría as cousas de outra forma. Entonces, agora xirar con despedida para min non ten sentido. O sea, obviamente esas cancións van a seguir conmigo, van a seguir en concerto, en xira, pero a nivel musical estou xa noutro lugar, aprendín cousas, avancei, etc. Entón, pois, é no que estou centrada agora mesmo, en poder sacar música nova canto antes. Bueno, canto antes, máis ben cando este segura do que vou sacar, porque sí que neso son unha persoa bastante comedida, e non saco algo se non estou segura do que vou sacar e se vai aportar algo, basicamente. Pero bueno, nada, agora no verán seguramente haberá algún concerto esporádico, pero non unha xira como tal. O sea, a xira como tal virá despois de sacar o novo. Que xusto preguntan aquí, bueno, preguntaba Fanny si tes pensado sacar agora ou a curto prazo cancións novas. E Aquarius pregunta se no novo proxecto haberá cancións en galego e en portugués, aparte, das que vas facendo tamén en castelán. Sí, vale, o de sacar música nova, sí, o sea, claro, o rollo isto de que como non se ve o que traballamos, porque non sale, parece que non traballamos, pero sí, claro, o sea, eu estou agora mesmo centrada na fase de composición e preproducción de todas, de todo temas novos, basicamente. E sacar tema, pois, a ver, a verdade é que eu quero sacar para o último trimestre do ano, igual que Despedida, que foi principios de novembro e finais de novembro, a miña ilusión é sacalo o último trimestre do ano. Pero isto non é fago a canción, gravo tal e publico. Isto é moita burocracia polo medio. Entonces, eu tampouco quero dicir nada porque a realidade é que non o sei, o sea, non teño unha data de dicir este día sale un tema. Pero sí que me gustaría que se fose o obxectivo. Despois, a outra pregunta era se vou a sacar temas en galego ou portugués, non? En portugués sí que é certo que teño ganas de facer algo unida a outro artista de Portugal. Porque ademais, como aí xa iniciei contacto, etcétera, pois tamén é algo coñecido para min e é fácil de acceder. En galego, por suposto que sí, en castelán tamén, porque a realidade é que eu faigo temas nos dous idiomas. Isto era algo que tamén me creaba controversia na miña cabeza, porque eu sou unha persoa que todo o rato dudo absolutamente todo. Entón, claro, cheguei a pensar cando, eliximos o repertorio para o disco, vale, cantas aí en galego, cantas aí en castelán, e claro, verme nesa tesitura a mí mesma non me gustou nada, porque era como desnaturalizar o proceso creativo e o máis importante, as cancións. O sea, para mí o máis importante son as cancións. Entón, se esta canción funciona, se esta canción entra no disco, da igual que este en galego, que este en francés, que este en portugués, da igual, esa canción funciona. Entón, esa é a miña máxima. A música este guai. Moi ben. E sobre eso, ibache preguntar eu tamén, xa que tocaches antes, o tema dos concertos, porque están aquí a xente dicindo, a ver cando ves a Coruña, a Oleiros,
A ver, Entón, pois non vai, sei se... hai que falar cos concelleiros de cultura de aí deses ayuntamientos. Sí, sí. Bueno, aparte eu supoño que tal e como está todo, claro, é complicado agora tamén pechar concertos de cara ao verán, porque isto está todo moi cambiante. Pero bueno, non sei se tes por agora algún concerto pechado aquí en Galiza ou ainda non, ainda está todo pendente. Sí, teño algún pechado. De feito xa tiñamos, pero aprazouse antes de comunicarse. Bueno, é que hai que pasar tantas cousas todos os días. Isto Xa, levantas e xa. dices, a ver se non se cae, se non caeu nada. Pero sí que hai concertos pechados en Galicia. O que pasa é que ainda non están publicados porque a verdade é que isto, eso, ahora estamos vendo un pouco. Parece que ahora se está Sí. levantando un pouco e que, non, que Parece. vamos a ir, exacto, que vamos a ir facendo pouquinho a pouco cousas. Pero bueno, eso, os ireinos publicando nas redes, pero sí, en Galicia é donde haberá este verán seguro algunha cousiña. O sea, a xente aquí te está reclamando e diu, sí, ven a Pontevedra e eu falo con quen faga falta. E aquí vente a Barcelona, bueno, si fose pola xente estaría se xira todos os días, eh? E se fose por min tamén, Xa, tamén, tamén. Eh, Temos aquí unha pregunta de Pequena Pirata que, bueno, di que Sí. si botas en menos o anonimato e que é o mellor e o peor de ser unha persoa coñecida. Vale, bueno, que eu tampouco me considero, agora mesmo creo que, o sea, sí que o sair de OT, pois, obviamente, sí que o notabas, etcétera, pero agora fago as mesmas cousas que facía antes, o sea, non considero que sea unha persoa super coñecida tampouco. Non sei, non, é que agora mesmo creo que podo facer, o sea, síntome libre para facer calquer cousa, ademais que o público que me segue, se me para por a calle, suele ser moi respetuoso, persoas moi respetuosas que eu agradezco que estén apoiando o meu proxecto, entón agradezco Claro. que me saúden e charlar un rato con eles e con elas. O sea, que tampouco. O sea, non boto de menos porque agora xa estou como estable, sabes? Non é como a sair do Claro. T. Claro, cando saín do T, dixen, Dios mío, que onde me A que me metí? ven en riba. Sí, a que Claro, me ven en riba. Joder, claro, claro. claro. Pero bueno, ti agora estás vivindo en Madrid, non? Ou me equivoco? Sí, agora estou vivindo en Madrid, sí. Sí. Xusto mañán vou para Galicia porque temos que facer ali unhas cousas, pero sí, estou en Madrid. En realidade estou nos dous sitios porque vime para Madrid, Indo. sí, sí. Claro. Dicían aquí, a ver se atopo o comentario, que podías compoñer un himno en galego para o Dépor. Non, eu non me posiciono, nin por nin Celta nin nada, non me posiciono. Bueno, pero ti eso Pero si, Dépor, a non? ver, si me o pidan, non son, Non. non, o sea, en verdade, a min gustame o fútbol, pero mólame Estamos, que... eu son do Dépor, así que podes dicilo que non te vamos a purgar, eh? Non, si é que en realidade non, o sea, non é por non dicilo, me refiero, é que me gusta, o sea, gústame ver o fútbol, sabes? Que gane o que xogou mellor ese día, e punto. Sí. O ideal sería que estivesen todos en primeira división e podes haber un derbi aí, derbi galego. Esperemos que Eso pronto. sería guai. Esperemos que pronto. Eso sería guai. Esperemos que pronto, sí. E bueno, vamos a ir avanzando xa. Bueno, tamén te quería preguntar sobre os grupos de música en galego. Que grupos son para ti referencia, tanto porque te guste a súa música, non? Pero que grupos tamén que te aporten a ti a hora de compoñer as túas propias cancións, non? Non sei se tes aí algúns grupos nos que te inspires. Sí, bueno, eu he sabido, creo que por todo o mundo, que son hiper fan de Guadi Galego, aparte que a quero un montón. Entonces, Guadi, a verdade, que me inspira, pero dende sempre, dende pequeniña. Eu penso que bueno, hai artistas cos que conectamos e de repente, pues, volvese, non? Como a súa música volvese como parte de un mesmo. E Guadi é unha desas persoas. Pero a realidade é que hoxe en día no panorama galego hai moitos grupos. Álex de Bayuca tamén unha persoa que adoro, coa que me levo super guai e que me inspira moitísimo a hora de compoñer, sobre todo porque el controla moito eso da parte electrónica que a mí me flipa, pero que non controlo a nivel de composición, entón apóiome moito nel para iso.
E despois sí que é certo de grupos así como Boyanca ou Berto e tal, que tamén me molan, porque de pronto sácanme a min do meu hábitat natural a nivel Claro. musical, non? E modernízame un pouco, eso mólame, sí. Bueno, que me gusta, en verdade, gustan moitos grupos. Budiño tamén me gusta moito, o proxecto que sacou, o último proxecto que sacou tamén me gustou moito. E que, bueno, o que falábamos antes, agora mesmo creo que en Galicia estamos vivindo un bo momento porque hai diversidade real na música, o sea, Sí, non é sí. o que dicíamos antes, non é música en galego, é música tradi ou música ou folk, non? Claro. Ou incluso rock, que é certo é que nunha Rock. época hubo moito, Sí, sí, sí. incideuse moito aí no rock, Sí. pero, Rock e ska pero tamén. rock e ska, é verdade, é certo, e ska, Sí. sí. E agora, pues, bueno, como que tamén eu penso que as novas xeracións o sea, valoran a lingua como un medio máis para crear e para compoñer bueno, eso, para sacar adiante o seu proxecto. Sí, nos, de feito, tivemos aquí creo que hai 3 semanas a Berto falando un pouco, bueno, sobre o seu novo disco e tal. O que pasa é que, bueno, temos aí varios directos independentes a subir, pero, bueno, tivemos a Berto, tivemos tamén a Boyanca e outros grupos e xusto falábamos con eles, non? Porque eu, por exemplo, a música en galego que escoitaba habitualmente era todo rock, ska. Claro. Mais ou menos falábamos, non rock sempre reivindicativo e tal, e o comentaban eles, que é certo que fai falta tamén música pois que non fale de nada, ou que fale de sair de festa, ou de desamores, de diferentes estilos, e ter estilos de música, non? Que poder ir a unha discoteca e ter dance en galego, por exemplo. Eu creo que creo que estamos avanzando cara a iso, e moito co esforzo dos propios grupos en conseguir visibilizarse, porque é certo que non é doado. Sí, non é nada doado, pero bueno, eu teño colegas de aquí de Madrid que non por medio, o sea, non recomendado por min, xa escoitaban a grupos como Berto, o sea, que cando mo dixeron, sabes, foi como que guai, o sea, que guai, que non é que eu como galega que conozco estes grupos, che recomendo, sabes, que xa chegou a ti por outro lado, tamén cos medios digitais, pois é máis sinxelo, máis sinxelo que antes, non? Pero esa parte sí que é importante, o que dicías de sacarlle un pouco, que tamén é importante o tema político e reivindicativo, etcétera, o sea, a música está para todo, non? Pero precisamente por eso, porque está para todo, claro, si a sesgamos a solo algo reivindicativo e a solo un grupo da sociedade, non vai a medrar, porque sempre vai a ser ese grupo da sociedade. Ao final a música é un arte, e o arte é para expresar o que pasa ao ser humano e á sociedade, sin máis. Despois hai que expresar o que realmente pasa, que a veces son amores, a veces desamores e a veces, pues, que me quero ir de festa. Claro, sí, totalmente de acordo con iso, e eu, de feito, teño visto incluso concertos de Baiuca, vídeos deles en Madrid e noutros sitios, e con moitísima xente, o sea, quero dicir, está xachegando, porque aparte eu creo que é lógico, non? Eu, por exemplo, a nivel personal escoito moitísima música en inglés, mesmo en alemán ou en coreano, e a ver, non entendo nin papa, pero me gusta a música, non? Quero dicir, e aquí o galego é moito máis sinxelo de entender para quen que coñece o castelán, entón... Moito máis, pero aí no que dixeche está unha das claves, o sea, a realidade é que estamos falando de que hai dúas linguaxes, unha linguaxe é a música, entón esa vai chegar. Claro, pode que non entendas todo o que pasa na letra, pero bueno, se a música está ben feita, podes intuir, ¿no? Polo menos hacia que emocións vai a ir esa música, e despois, pois, xa indagas, se non entendes a primeira, pois, o linguaxe a nivel, letrístico. Sí. Temos tamén aquí outra pregunta de Nere, que pregunta se tocas algún instrumento aparte da guitarra e se é así, cal? Costouche aprender, eu quero aprender a tocar o ukelele.
a guitarra non a toco. O sea, eso que cho digo. O sea, a guitarra é... eu teño a guitarra, o sea, de feito, o sea, os meus seareiros no seu momento regaláronme unha guitarra increíble que sona super guai e que a uso, ademais, uso cada vez máis para compoñer, etcétera, pero non toco guitarra. Eu, en realidade, estudei clarinete e o que toco piano. Para acompañarme, para compoñer, sobre todo toco piano. Guitarra, como digo eu, para facer o todo privado. Vale. Outra pregunta máis, Gaminguxía, que pregunta que palabra crees que te describe mellor? Pregunta complicada. Wow. Ole! Pois non sei. Eu diría que honesta. Non sei. Sí, eu... Non sei. Algún amigo diría montaña rusa, seguramente. Porque son unha persona bastante así de arriba e baixo, pero sí, bueno, montaña rusa gústame, si poden ser dúas. Vale. E logo tamén, bueno, que xusto estaban comentando aquí no chat moita xente que se levantaba moi cedo para escoitarte na Radio Galega, no programa que tiñas na Radio Galega, e que empezaron a aprender galego gracias, creo que era no Galicia por diante, non? Como... Sí, no Galicia por diante, sí. Sí, pois mira, foi moi guai, porque a verdade é que a radio é un medio que me encanta, o sea, agora co tema dos podcasts, pois tamén hai, non? Además da radio, pois que os podcasts e todo isto, a verdade é que me encanta, encántame escoitar a xente que sabe transmitir tanto co voz solo, sabes? Sin ver absolutamente nada, apasioname ese mundo. E cando me propuxeron, pois dixen, pois está guai, porque é un mundo que me gusta, e tamén é poñerme noutra tesitura, e traballar a miña voz noutra tesitura, que para min é máis complicada, o sea, falar que cantar, basicamente. Era moi guai, a verdade é que, bueno, que di ela que había moita xente de Latinoamérica seguindo o programa, e claro, a diferencia horaria era bastante considerable. Entonces, claro, os pobres, pues levantábanse super cedo para escoitarme, e agradezco un montón. Era unha sesión pequeniña, ao final, que, bueno, cada venres falaba pues, dunha cousa diferente, aleatoria, non era unha sección dun tema en concreto, sino de moitos temas, e a verdade que estivo guai, como inmersión aí na radio. E, bueno, tes previsto, ou polo de agora non, volver sobre iso? Non, o sea, non é algo que eu me plantexe como búsqueda activa de facer eso. Se chega e o proxecto é guai e o podo compaxinar, porque ao final, o sea, o máis importante para min é a música, pero se o podo compaxinar, encantaría. Sobre todo porque tamén ao final faiche aprender, tes un obxectivo semanal de algo que contar, de algo no que tes que indagar, buscar, etcétera. E a min gústame, a verdade, aprender todo, así que sí, podería ser, o sea, podería volver en algún momento a algún lugar deses. Vale. De feito, cando vin aquí a xente tamén está insistindo en que te tes que animar a facer un podcast. Xa, mira, é que se por min fose, o sea, cada día levántome con proxectos, sabes? Pero é que é imposible, claro, é imposible. Incluso este de Twitch o planteei no seu momento, porque tamén, claro, como o noso estaba tan parado a nivel de directos e tal, pero a realidade é que como isto empece a subir, Twitch que non dá, non me dá o tempo. Entón, bueno, sí que é certo que hai moitas cousas que me gustaría facer, pero agora necesito centrar toda a enerxía en sacar o proxecto musical adiante, porque a verdade é que nos está comendo moita enerxía, non só, o sea, sobre todo psicolóxica, física non tanto, pero psicolóxica sí, de ver como podemos sacar adiante, como podemos facer, como podemos sair, etcétera. Sí. Temos outras dúas preguntas aquí que vou a sintetizar, xa te vou a ler, que é que hai moitísimas, a verdade. Unha é se botas menos o té
se segues tendo contacto cos compis de OT e con Mami Noé, que non sei quen é. Pero... Mami Noé, vale, sí. Voto de menos o té. A ver, voto de menos o concepto academia. Eso sí, eu voto de menos, porque realmente é o máis importante do té. Entendo que para a xente que o ve dende fora, o máis importante non é iso, pero para nós que era unha formación constante, aislado do mundo, é dicir, non te tes que preocupar por absolutamente nada solo de aprender e de centrarte en mellorar. Entonces eso sí que voto de menos. Cos meus compis, obviamente, sí que teño contacto, ademais, moitos deles viven en Madrid, outros viven en Barcelona, pero bueno, sí que mantemos o contacto. Neste último ano, pues como con todos os amigos e amigas, máis a través de WhatsApp que en persona, pero bueno, é o que hai. Me comenta aquí F2RV, hai cantantes do Reino Unido que teñen canle en Twitch e poden facer concertos online. Twitch é o presente e o futuro. Tens que telo en conta. Sí, nos sei, non é? De feito, nas últimas formacións que fixen, estaban, fixemos varias formacións ligadas a isto, a Twitch e todos os medios digitais en xeral, porque na industria musical está tratando tamén de facer un cambio, pois eso, para mellorar a nosa presencia nos medios digitais, etcétera. Pero bueno, ten que ser unha transición ben feita. Ao final, o que non pode ser é que o noso traballo, o sea, que a calidade do noso traballo non se vexa representada aquí. Entonces, é un pouco o problema co que eu me atopo sempre, que tamén aí atrás eu mirando para facer un streaming, pero a realidade é que facer un streaming en unhas condicións guais de son, de iluminación, etcétera, é bastante elevado a nivel de coste, e a realidade é que o público todavía non está preparado para invertir en streaming, en concertos en streaming. Entón, eu penso que vai a ser un pouco unha transición que obviamente vamos a ter que meter cousas a nivel digital, pero hai que ver como facemos, porque o que non podemos facer é perder calidade, porque entonces tiraríamos pedras contra o noso tellado. Claro. Vale, que estou vendo aquí ainda hai máis preguntas. Vamos a entrar xa na parte final, porque vamos camiño, se non me equivoco, de 55 minutos. Vale. Entón vamos ir entrando na parte final. Vamos a ver. Pregunta para Sabela. De aquí, se farías un dúo con algún compañeiro do T e con quen? Sí, claro que sí. O sea, ao final ahora facémonos, pero en petit comité. Pero sí, claro que sí. Natalia parece unha artista increíble, coa que creo que podería salir algo guai. María tamén, o sea, que é moi amiga miña, pero creo que tamén poderíamos facer algo interesante entre as dúas. Pero o sea, o tema das colaboracións creo que é un pouco que chega o momento, non, de facelas. Mais que forzar e tal, a miña visión a día de hoxe, pois é un pouco eso, que seguramente chegará un momento que si se ten que dar, pois darase, pero sí, por suposto que colaboraría. Vale. Aquí están falando dunhas cousas que eu, a verdad, son un pouco, xa vello non entendo. Ven aquí, pregúntalle se coñece a Ortopilot. A Ortopilot? Que tes que ser a nova Ortopilot. Eu tamén estou perdida, que nos den máis detalles, porque eu estou perdida. Sí, deixáronos... un pouco máis de desarrollo. De aquí dice Ortipilot. Eu pronunciaría mal, pero sigo sin saber de que fala, Eu tamén, estou perdida. Ahora teño un pouco de tal, a ver se vai ser algo que debería saber, que me pasa. Sí. Din aquí se hai alguén que te insista moito en facer directos en Twitch. Sí, pero igual ese é un amigo meu que non sei, porque hai un amigo meu que sempre me está dicindo Sabela, tens que facer Twitch todo o tempo, igual é el. A pregunta é
é de Tatico MQD. Exactamente, Sí. como non? Sí, Vale, entón era unha sempre pregunta mo con di. segunda. Sempre me o din todo o tempo. Nada, xa lle digo, si se fai el rexidor do canal, pois que o fago. Perfecto. Di, Uxía, que alimento non pode faltar na túa cociña, aparte do pan? Vale, xa me quito a resposta. Vale, por Dios. No, pois diría, aparte do pan, igual diría o aguacate, eh? O aguacate. Pan e aguacate e xa está, xa temos para todo o día. Di aquí Tatico que espabiles que xa non che insiste máis. Vale, ok. Tamén tiñamos outra pregunta, pero bueno, esta xa está respostada, de que recomendes algúns grupos de música en galego, e o que sí que, bueno, non sei se tamén podes recomendar, bueno, máis que recomendar, comentar grupos que non sexan necesariamente galegos, que te inspiren a hora de compoñer ou que, bueno, o que ti escoites no teu día a día. Sí, pois a verdade é que escoito moi diferente, pero escoito moitísimo Florence, o sea, é un grupo que además a nivel de producción eh, apasioname o ben que está producido, o sea, eu son moi fan das producións americanas, a verdade, creo que teñen un sonido que aquí todavía non conseguimos dar con el. Esa é a realidade. Entón, Florence sí que é un grupo que escoito moito. Despois, a nivel español, por decir tamén algún así español, no, o sea, además de Vetusta, que tamén me flipa, pero tamén me gusta moito Annie Bisuit, tamén me gusta moito Cousiñas que fai la bien querida, a verdade é que un pouco de todo. Estou tirando todo de mulleres agora porque mulleres ao poder, en fin. Pois sí, pois. Tamén eu creo que che teño visto tamén de Iván Ferreiro, non? Que, bueno, é galego, pero... Sí, tamén de Iván Ferreiro, sí. É que a verdade é que hai tantos grupos, eu cando sempre paso fatal nas entrevistas cando me dicen un referente, un referente solo, non podo, Solo o un. sea, un referente, bueno, dous, non, é que é imposible, non podo escoller, porque ademais en cada época o sea, dame con un diferente. Tamén, bueno, hai outra pregunta que din aquí as Tanxugueiras. As Tanxugueiras tamén outro grupazo que Tamén. tivemos aquí, de feito, nós temos subido directo con elas. A parte, xusto nos coincidiu o directo na semana que sacaron o tema de Midas, que foi, Sí. eu creo que foi o seu boom, non? Ainda que, bueno, e moita xente xa os coñecíamos, pero foi o seu boom. Sí. Sí, a verdade é que sí, bueno, levome super guai con elas, son unhas tías super interesantes, ademais de majísimas que fan moi ben o que fan, porque iso é así, o sea, fan o increíble. Este último tema, bueno, a verdade é que estuvo guai porque tamén, bueno, é un pouco que falábamos antes, non? De actualizar un pouco pois, toda a cultura que temos alrededor. Claro. Din aquí Isabela para cando outro disco do Xabarín e si, un dúo con Iván Ferreiro. Di aquí, un dúo con Iván Ferreiro é un morro. Bueno, con Iván a verdade é que tuve a sorte de estar compoñendo. Bueno, a ver si temos pendente volver a quedar e a ver se podemos se algunha das cancións pois ao final vai no proxecto, non? Eso nunca se sabe. Tamén nos enviaron unha pregunta por o privado que din se tes algúns festivais de música, bueno, dos que se fan aquí en Galiza, algúns festivais favoritos ou que, bueno, que foses algunha vez, entendo que preguntan como, bueno, non a cantar, Sí. sino a desfrutar, e se tes algún festival galego no que te gustaría cantar, algún así que digas, tivo a este, me encantaría. Pois, a verdade é que festivais en Galicia hai un porrón, hai bastantes, O sea, eu a verdade é que era moi fan de... Xa fai moito que non vou a festivales, tamén é certo. Porque, bueno, fai con todo isto de OT e todo o rollo, pois estuve en outras cousas, pero era moi fan de Pardiñas, de Guitiriz. O sea, é un festival que me mola moito porque
Bueno, non deixa de ser familiar, pero ao mesmo tempo, o sea, é grande, non? Sí. E despois, que outro festi? O Sonrías tamén me gusta moito, móntanos super ben, ademais, todo moi cuidadiño e tal. O festi por excelencia de Galicia ahora mismo creo que é o Resu, o sea, a nivel de organización, Sí, de sí, infraestructura, de todo, o sea, é impecable. O sea, eu flipo. O sea, de feito fai sí, un sí, montón de tempo que non vou. Eu penso que, aínda que, bueno, que, claro, os grupos que levan son de un nivel que aínda que non escoites esa música de xeito habitual, sí, o sea, é unha experiencia ir ali e ver sí, esos directos, porque son producións enormes, o sea, sí. brutais. É que no Resu che plantan aí Iron Maiden ou AC/DC e se quedan tan anchos. E se quedan tan anchos, claro, e que, o sea, e ter eso tan cerca, o sea, é impresionante. E ter tantos grupos, o sea, reducidos a 4 días, 3 días, eso é unha sorte, moita sorte. Sí, sí. Bueno, e por aquí polo sur tamén, a verdad que en xeral en toda a terra hai moitísimos festivais, temos O perto de aquí de Portamérica Pontevedra, tamén. Portamérica, sí, temos aquí en Combarro Armadiña Rock tamén, que é un festival Tamén, moi bo, tamén. no Castro, o festival, din aquí xusto, ademais, Festival do Castro, en Ferreira Festival de do Pantón Castro. tamén é un festival bueno, autoxestionado, non? Que ten bastante percorrido e un festival moi interesante. A verdad que nese sentido hai e aparte eu creo que están indo a máis, non? Nos últimos anos, Sí, houve un boom nos últimos 10 anos que están indo a sí, máis. sí. Total, sí, porque ademais eu penso que, bueno, como a nós, non, coa Turuxo, creo que naceron moitos así intermedios que, Sí, que tamén están facendo moi bo traballo, porque ao final das un espazo aí, pois eso, ao intermedio, que non, sí, porque senón ao final os grandes está moi ben, pero hai partes que non poden chegar a esos festis. sí. Respecto a outra pregunta de si me gusta, que festi me gustaría, que eu o sea, soño con tocar nun festi. Sí. Porque me flipa o ambiente. Acórdome de feito antes cando había, porque agora creo que xa non fan, o Brincadeira, que o ano que fixeron, bueno, facieron en Cambre, ¿no? Sempre fixeron ali, creo, Sí, non sei. penso que sí, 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 sí. Sí, ese festi tamén estuvera moi guai. Claro, que o rollo dos festis é algo que vives por a música e para pasalo ben. Entonces, nada pode sair mal nese plan. Claro, claro, pois sí. Si está aquí a xente ahora, claro, facendo unha lista de festivais, porque cando dis un hai que decir o do seu lugar, que senón a xente... Claro, claro. Pero bueno, creo que había unha páxina, non sei, pero en Facebook había unha páxina rollo Festis de Galicia que non sei se a sigue habendo, pero que iban informando de todos os Sí, festis e de todos os cartéis e tal, que estaban moi guai para enterarse de festis tanto sí, pequenos como grandes, como todo. sí. Di aquí F2RV, Sabela, podes mandar un saudiño a miña filla de 4 anos que é a túa fan número 1, pero non nos di como se chama a filla. Claro, como se chama? Que maza, que ranitos. Sí, sí, non nos di como se chama a filla. Dinos aí nos comentarios e... Claro. Xulia. Xulia. Xulia, sí. Vale, pues, hola Xulia, mándoche un besiño enorme. Enviado queda. Nada, xa última pregunta, eu creo que non hai ninguna máis, non sei se me estou saltando algunha, a xente por favor que a deixe agora, se non xa vamos entrar no cuestionario final, porque eso xa vamos por 1 hora e 5 minutos. Din aquí, pregunta Gaminguxía, si tes algunha manía. Se teño algunha manía, seguramente máis das que eu son consciente, pero unha manía, supermanía, é que non podo dormir nin estar na casa con portas de armarios abertas ou cosas así. Non podo. Superior a min. Eu tamén. Eu, de feito, agora xa necesito dormir coa porta pechada tamén. É outra manía que teño que se a teño aberta non son capaz de dormir. Bueno, eu tampouco, claro, eu pensei que eso era algo normal. Xa dixen que non. No. O sea, claro, no.
Eu si, esa. E din aquí porta pechada sempre. Sí, sí, eu non sei se iso é algún medo que temos aí e tal ou que será, pero eu necesito a porta pechada e dormir no lado dereito da cama, sempre. Esas son as miñas manías. Sí, va, eu ao lado dame Sempre, máis sempre. igual. Home, máis alá de que na cama de cada un pois xa tes o teu espacio, non? Claro. Eso dame máis igual. Pero a porta sí, vamos, a ver, ni de coña. Sí. Eh, a ver, que máis, que máis? Eh, bueno, eu que están comentando moito e agora Xa te perdes. pero di aquí Elena, Sabela, me puede saludar, soy una fan. Hola, Elena, un veciño. Sí, que non empeza a pedirlo todo o mundo, que senón vas a parecer Pásame unha lista. vas a parecer galloso dando os saúdos a Ai, todos Dios. os pueblos, pero nada, xa non hai máis preguntas, entón vamos a entrar xa no cuestionario final. Vale. Sí que había unha, é verdade, había unha pregunta ao principio que a xente preguntaba onde poden seguir o teu traballo aparte do Instagram e do Twitter, se tes algún espazo máis. Non, de momento non. Eso, sobre todo no Instagram. O Twitter poño para promocionar, sí que é certo, Mm. para promocionar cando hai algo, poñémolo por ali tamén. Pero bueno, no Instagram ao final é onde máis interactuamos a día de hoxe. Vale, vale. Mira, nos deixan aquí un comentario que xa deixaran antes, que é de Gonzo. Di, un saúdo para Sabela de Gonzo, o da harmónica da boda de Judite e Jesús, en Nigrán. Ostris, vale, xa acórdome. Ostris, que fuerte. Claro, que eu antes isto facía bodas, que me encantaba. O sea, super fan de... Tiñamos, bueno, Baúd, co meu compañeiro, co meu guitarrista, tiñamos aí un dúo e facíamos ceremonias e aperitivos de bodas, de outros... Ademais de cousas en bares e salas pequeniñas e tal. Acórdome desa boda, correcto. Era polo sur, non acordo como se chama o Pazo, non sei se era Pazo de Ceo ou algo así. Sí, e bueno, os novios tiñan un amigo que tocaba armónica, entonces fixemos un tema con el tamén. Moi ben. Di aquí Andrew Soldi, besos miles dende Argentina. Recomendan aquí o teu canal de YouTube que se suscriba a xente tamén. Sí, eso tamén é importante, sobre todo YouTube sí que é certo que se move máis cando hai lanzamentos, non? Claro, Cando se fan claro. máis accións por ali, pero bueno, claro, cantos máis suscriptores, ao final se hai calquer cousa, pois avisante antes. Claro, é máis ovado. Bueno, pois nada, vamos a entrar xa no cuestionario final para rematar, que estas son 5 preguntas que lle facemos a todas as persoas que convidamos Vale. E bueno, a primeira sería que recomendes un libro. Un libro, o meu libro por excelencia é El hombre en busca de sentido, de Viktor Frankl. Creo que é un libro que sempre acudo. Claro, eu son tamén moi psicolóxica, moi tal, entón sempre me vou a esos rollos, pero bueno, é unha perspectiva interesante. É un psiquiatra que estivo, reclutado nos campos de concentración, cando a época nazi, desarrolla toda unha serie de teorías a raíz desa experiencia e de estudios que fai que son moi interesantes. É moi faciliño de ler, non é nada aí como super teórico ou super denso. Vale. Unha película. Unha película pois vou tirar para o audiovisual galego, que por certo tamén temos moito e moi bo de audiovisual galego. Sí. A peli de Paula Cons que se chama Illa das Mentiras, que non sei se saiu 2020, claro, saiu no 2020, non? O ano pasado, sí. Sí, creo que sí, mes de 2020. Sí. Pois a verdade que a vin, é unha experiencia de peli, é unha peli diferente, moloume, a ver que me molou, así que sí. Sí, no, o que comentabas ti, joder, neste último mes e medio, máis ou menos, tiñamos eu creo que eran 3 películas en galego, ademais, no cine. Estaba, a de Cuñados, estaba de Nación. Sí. Sí, había outra de Nación de Margarida Ledo.
e había outra terceira que non me acordo o nome, pero sí que me sorprendeu porque eu fora aquí aos cines Gran Vía de Vigo e ver na carteleira 3 películas galegas e en galego foi Sí, en plan, ostra, sí, sí, a sí. verdad que No, moi moi ben. guai, estamos fortes aí tamén, eh? Sí, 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 sí. Non se feito aí, xa o deixo como exclusiva, estamos traballando aí para traer a Touriñán aquí tamén, a ver, a falar Ah, un poquinho moi sobre ben. a película. Pois o sea, xa lle digo eu que ten que vir aí, eh? Ti dille aí, de feito falamos con el, o que pasa que, bueno, ele anda agora a mil cousas, pero Bueno, que estamos está a tope, aí, claro. sí, estamos aí traballando niso. Un lugar para visitar que recomendes. Bueno, podes recomendar un ou varios, non? Vale, no, un lugar, pois la últimamente, solo fun unha vez ou dúas, pero moloume moito Allariz. Gustoume moito ese lugar, o sea, Mm. creo que, non sei, aparte cheguei ali, eso que é zona de interior, eu son moi de mar e tal, sabes, pero cheguei ali, non sei, ten unha aura así, Sí, unha enerxía interesante, sabes, non sei como explicalo, a verdade. Pero bueno, sí, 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 sí. non sei, animo a xente a que vai a ver se sinte o mismo ou son cousas da miña cabeza. Sí. Eu Allariz é un sitio, bueno, fun moitas veces. Eu son de Pontevedra e é un sitio, en plan, eu a verdad que sempre tiro para Pontevedra e sempre defendo que é a cidade máis fermosa que temos no país. Sí, Pero é Allariz, moi bonito. eu Allariz é un sitio no que me sinto como se fose Pontevedra, porque aparte é unha vila pequena, pero, bueno, moi peonil, moi Sí, agradable. Bueno, con moitísimas librerías, tendas e produtos gastronómicos de aquí e tal, o sí. sea, é moi guai, eu sí De que feito, recomendo. non sei se segue aberto, pero eu son moi fan de ir aos restaurantes, comer, xa, tamén comer, basicamente. Pero había un restaurante ali ao pé do río, non me acordo agora como se chama, non sei se chamaba, igual é un muiño, porque tería todo sentido, pero É o que está no que é un museo tamén. É o que é un pode museo. ser, sí, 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 sí. Sí, pois Sí, ese restaurante increíble tamén, se ese, dades ali, sí. Sí, moi eu guai. ese xusto comín en Semana Santa, unhas lampreas que, bueno, Increíble, verdad, increíble. Xa está. increíble, sí, sí, Dios, sí, que sí, sí. envidia, ahora está me apetecendo eso. Sí, sí. Y sí, no, aparte en Allariz cómese moi ben e é un sitio moi guai. Bueno, e será en todos os sitios, por ali moi guai. E logo aparte, eu sí que recomendo de Allariz, aparte do que é o propio casco urbano, as aforas hai unha parroquia que é Santa Mariña de Augas Santas, Ajá. que é un lugar que, bueno, cunhas lendas tremendas alrededor de Santa Mariña e que ten un castro, que é o castro de Armeá e bueno, ten unha lenda, non? Nos efeito contámosla na nosa página web. Temos aí un artigo sobre Allariz e que, bueno, é unha mártir que foi decapitada por un soldado romano bueno, e hai ali xusto un forno galaico no que lle construíron en riba unha igrexa que quedou a medio construir, o sea, é unha pasada, eu recomendo. Ostras. Jo, pues aí non fun, perfecto. Pues mira, genial. Sí, Ao final pois recomendas busca. ti a min. Pois Santa Mariña de Augas Santas é un sitio, sí, Que din guai. aquí, mira, o Portobelo, pode ser que era o Portobelo. O Portobelo, pois, O sóname ese, restaurante, pero non sei de onde. Sí, sí, pode ser, pode ser. Sóname ese nome, pode sí. ser. Bueno, da igual, non ten pérdida porque está aí despois da ponte ao lado do río. Non creo que Ao haxa lado máis. do río. Sí, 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 sí. Pois veña. Efectivamente. Logo tamén, bueno, recomenda un creador, unha creadora de contido en galego. Aquí vale calquer persoa que cree contido en galego. Vale, eu se cadra, bueno, o creador ou creadora vense de máis rollo en redes e así, porque eu teño máis asociado a eso, creador contido como redes. Vou tirar dun clásico porque eu son moi fan de Dávila, o sea, por sempre. Creo que esa persona, Sí. o sea, increíble. Sí, O sea sí, que sí, sí. vou decir Luis Dávila. Sí, a verdad que ten unhas viñetas increíbles. Sí, a verdad que sí. Que, por certo, coméntame aquí por privado que che o diga, entón, se non vame matar, e é que che pase, porque, bueno, o que é o Twitch en galego ten unha campaña para que o Twitch habilite a lingua galega como opción, e hai Vale. unha recollida de asignaturas,
Entón, dime aquí que te pase por correo a ligazón a ver se lle podes firmar ti aí. Así que perfecto, claro, prometido home, que... faltaría máis. Sí, porque aparte estáse pelexando aí duro para habilitar o galego, porque en Twitch, onde non ter a opción en galego, todo o que o contido que se crea na nosa lingua queda entre todo o contido que hai en castelán, entón non podes buscar ese contido específico. Claro, non podes filtrar, non? Claro, non podes filtralo. Entón estás aí cunha campaña similar a que hubo no seu momento de Twitter en galego. De Twitter, sí. Vale, guai. Genial, pois pasádema. Vale. E nada, e a última pregunta xa é que é para ti o orgullo galego? Isto pregunto o orgullo galego como concepto, porque hai moita xente que non sei, pero sobre a páxina ou tal, ou non, o concepto, que significa para ti o orgullo galego? Bueno, o sea, o orgullo galego en xeral, eu penso que o orgullo vai moi relacionado coa identidade, non? Co sentido de pertenza a un grupo, eu relacionaría sobre todo con eso, co pracer e o sosego que che dá saber que pertences a un lugar, a un grupo de persoas e que tedes un nexo común, porque creo que eso é como moi tranquilizador, porque te sitúa nun lugar no mundo. Creo que Claro. o sea, para o ser humano é moi complicado vivir sin saber, sin ter un lugar no mundo. E creo que a nós danos eso, non? O ter ese orgullo galego. Pois sí. É unha pregunta que, aparte, cada persoa que ven os directos e que lle facemos esta pregunta teña unha resposta diferente, o sea, ninguén respostaba eso mismo, sí, porque cada un o sinte dunha maneira, non? E o ve dunha maneira. E nada, bueno, esta era a última pregunta, vamos xa para a hora e media, entón vamos a deixalo aquí. Agradecerte, a verdad, que, bueno, que esteas hoxe, van ser case as 11 da noite e que esteas connosco aquí en Twitch. Agradecerte moitísimo que esteas connosco e nada, que é un placer e que estás novamente convidada cando queiras. Bueno, pois nada, pola miña parte o mesmo, o sea, foi super entretenido, non sabía que eran as 11 da noite, o sea, ese é o nivel, porque a min encántame charrar e ao final, eso, aprendes moitas cousas e bueno, encántame estas tertulias así máis espontáneas. E nada, moitas grazas por invitarme e claro, seguro que nos vemos noutra ocasión, a ver se xa con música nova. Sí, pois sí. No, o que sí que lle vou comentar a xente, non marchedes, porque nós vamos a continuar 15 minutiños máis. Entón, nada, ti Isabela, despedimos, te deixamoste para non terte aí esperando máis, deixamoste marchar e nada, eso, moitísimas grazas. Vale, pois gracias. E moitas grazas a toda a xente que nos viu e que me preguntou e todo. Moitas grazas. Sí, o que sí que nós o directo vamos a subir a YouTube, entón toda a xente non o puido ver ou que chegou tarde, vai quedar aí subido. Pois genial, vale, pois moi ben. Biquiños. Veña, chao. Grazas, chao.